Te vamos a facer unha tarta de arroz que te vas a chupar os dedos. É unha receta que se fai en Bilbao. Queda ali. A ver, 4 huevos, 80 gramos de mantequilla, un vaso de azúcar, un de fariña e 2 de leite. Está buenísima. E pos ao forno, nada máis. Os golpes para que queden ben nivelado e metes ao forno a 180 grados, canto do tempo? 20 minutos. No, menos. Están chichivando por detrás. Sí, 25 me parece, no. 15. Merda. 35. 35. ¿Cuánto? 35. Vamos a sacar o pastel do forno porque se nos vai pasar, E temos que merendalo co chocolate. A ver como está isto, Pero que mira que pinta ten isto, isto é que de pastelería, Gorda. Te digo. Que cousas. Que a mí digo a Manolo que estuvo grabando. Vai me dicir, estabas borracha. Ai, madre, non vai salir esta entrevista. Vai ser unha maravilla.